Café! Home. Oh, café, me cacho en día. Ademais, ti sabes que eu son 100% cafeteiro. Sei no. Porque, a ver, esta é a miña droga legal. Legal, efectivamente, mira. E isto convírtete directamente no meu camello, daste conta? No meu camello legal. No meu camello legal. Bueno, teño un chiste fácil que é de dromedario, non é de camello, É un Bolivia, é un orixen brutal, un orixen con as notas tropicais que seguro que vas a bueno... Moitísimas grazas, Óscar, un aplauso para Óscar. Gracias. Oye, ademais non é a primeira vez que facemos estos intercambios. Vou deixar este tema porque a xente vai pensar que... Sí, ao final vai pensar cousas que non son. Cousas que non son. Bueno, Óscar, primeiro vamos deixar aclarar unha cousa que seguro que che preguntaron moitas veces. Porque sodes unha che de irmáns vos, non? Somos 6. 6 irmáns. Pero teño aquí unhas fotos de xente, vouchas ir poñendo, pero que creo que non ter moita relación. Ti varme dicindo, vale, supoño que che preguntarían moitas veces. A ver se o meu compañeiro realizador Palmeira vaime pinchando esas fotos maravillosas que temos aí preparadas. Vaya dando, compañeiro. Ti non é familiar deste, non? É un primo meu. Teño dúas cousas, sempre se equivocan comigo, con meu primo, e pregúntame que tal o das cápsulas de café polo meu parecido con George Clooney. Son as dúas cousas que me pasa sempre. Son as dúas. Sempre. Increíble. Bueno, con Benicio del Toro, que era o que acabamos de ver, non tes parecido. Non tes familia... Non. Familia directa. Non. Non sodes. Creo que a él lle gustaría, pero non. A él lle gustaría, xa me contaron, sí. E con este... Hostia. Este sí que é Guillermo del Toro. Eu adelgacei agora, tampouco collo en directa, pero... A ver, escoita, bueno, iba a dicir que tedes un aire. Bueno, ten un aire do norte, pero... Con Guillermo tampouco, non? Non. E con este? Hostia, este é un irmán meu. Este sí, non? Con este acertamos. Este sí, pero parece aí medio escapado, é unha cousa rara. Sí, non colleron a mellor foto, non? Date conta que vamos a fotos gratis, non temos galería ni nada Sí, disso. temos man Suso, un dos 5 que teño. Bueno, Suso de Toro, o escritor, non? Sí. Irmán, este sí que é irmán. Este sí que é verdad, este é irmán. Bueno, conta a lenda que cando vas a un campeonato de baristas, dis así, non? Un campeonato de baristas. Efectivamente. Durmes na túa habitación como molinillo de café. Vamos a ver. Este é complicado. Sí, no, espera. Hai algún fetiche que queiras confesar, Óscar? Eu que sei. O mellor a miña dasa de todo, non? Pero que fas como molinillo? Non, ten a súa explicación. Sí. Non será o teu satisfyer, Óscar. Cuidado. Mira que ten coitelas, a ver se vamos liar. Pero ten unha potencia motor que mete medo, cuidado, cuidado, No, vamos a ver, deixa de me aclarar. No, explica. Que non se corte isto aquí, por favor, que non se acabe isto. Vamos a aclarar isto, no. Que é o que sucede? Este sucedía en Foz, no norte de Lugo. Hai un campeonato de café moi importante de escolas, onde empecé eu a participar, e tuve a suerte, de participar varios anos, e agora sigo colaborando con eles. Que pasa? Foz, Lugo, moito frío, estamos falando de febreiro, sí que é verdad que para min variaba tanto o café como o muiño de café. De feito, deixalo no coche, que a temperatura baixa e todo, o día anterior tiñas uns minutiños para regular ben a morienda de café, e o día seguinte non era o mismo. O frío influía allí. Entonces eu vacilaba a todo o mundo se ría de min, pero ao final, cando ganaba o día seguinte, dicía, joder, este cabrón. Segundo ano, todo o mundo, habitación doble, unha para min e outra para molinillo. E outra para molinillo, non? Pois sí que elaboraches unha excusa convincente para o tema do fetiche co molinillo de café. Colou. Totalmente. Bueno, fixeches unha che de cousas. Fixeches tiro olímpico. Sí. Tiro olímpico, me Non fun as Olimpiadas. Pero con pistola. Con pistolas, Pero ti podes levar pistola en riba, como a Bascal. Ti podes levar como a Bascal. No. Non tente lo demo. No, sí, fun, unha modalidade deportiva que se chama tiro olímpico. Tiro olímpico, o sea que ti, pero tiro olímpico... Non participei nas Olimpiadas, claro. No, tirabas en tiro olímpico, tirabas ben. Efectivamente. Tiraba. O sea, que ti tens que ser o terror no tiro pichón das feiras. No, sinceramente, sí. Home, teñen que ter ali unha foto túa en plan, eso non pode tirar. Unha foto túa al lado do rei Juan Carlos, que tampouco pode tirar no tiro pichón. O perigo que tenca a escopeta. Cuidado aí. Teño que coller enerxía porque hai dúas cousas que me flipan de ti, Óscar. É que non che dixen antes. A primeira
é o teu gusto polos calcetíns molóns, que acabo de ver tier dos meus. Tier dos meus. Porque eu tamén, neso somos moi parecidos. Eu son moi de calcetíns molóns. Ainda que non o pareza, esperade. O se le disimúlalo ben, Esperade. Ah, amigo. Eu sempre... A xente que leva calcetíns molón algún día dominará o mundo. Verdade que sí, Óscar? Estou convencido. Home, claro que sí. Vou poñer a bota outra vez que me collemo frío. Collemo frío. E outra cosa que me flipa de ti é que lín por aí, non sei onde vin, que en Instagram eres the king of the selfie. En serio, Óscar? Un tipo tan formal como a ti no Instagram chamase the king of the selfie. No, non me chamaronme en un viaxe reciente que fixen a China. Era o segundo ano que iba, ali, claro, é todo pequeno. Entón, o show cooking que fixen de café, bueno, de combinados, iba con leite. O ano pasado había feito, eran 800 persoas, creo que era, un selfie. Entón, este ano xa me presentaron o Going de selfie máis, eran 1.200. O selfie con máis xente, non? Por eso eres the king of the Non sei se selfie. salimos no Guinness, pero, bueno, foi un presentado como the king of the selfie. Pero a ti gusta o tema dos selfies. Eu teño visto o teu Instagram, algún selfie tes. Oye, pois tes o móvil aí? Home, por favor. Home, saco... Espera, Hombre, espera. Pero non me poñas complicado. Como é? Vamos aí calcetín. Vamos aí calcetín, que se vexan. Como quen ten a má máis larga? Pan facer contorsionismo. E vamos aí os calcetís. Espera, que non se ve o meu. Aí sí que se confunde co sofá. ¡Foto! ¡Foto! ¡Ahí estamos! Ai, Dios. Eres un artista. Saquei a última enerxía que tiña para facer isto. Porque, mi madriña, estou agotado. A colalla absórbeme a enerxía. Ti non poderías, eu que sei... Eu desto oigo menos, por eso estou moi Estiveches a gusto. Moi a gusto. Non sabes o que agradezo iso, que non escoitaras de todo. Pero ti poderíanos improvisar, o que sei, porque a mí vai me pedindo o corpo un pouquiño da nosa droga legal. E ti poderíanos improvisar algún cafeciño así, porque seguro que o público tamén cho agradece, que xa é tarde, e un cafeciño tamén cho vai agradecer. Pois, por que non facemos un cafeciño de pota? Un cafeciño de pota? Pero dunha maneira diferente. Como? Pois vamos facer como fan os cociñeiros. Cando queren saber coller un sabor moi rico no caldo, o que fan é desde frío botarlle ingredientes. Entón, o que vamos a facer é que a auga fría botámoslle un poquinho de... Eu non boto azúcar, utilizo panela, dá un poquinho máis oscuro o café, me dá igual, pero sí que é un poquinho máis sano. Despois, botolle un poquinho de cardamomo, fervo a auga, no momento de ferver agua, botámoslo o café, coámoslo e servimos. Dios, eso sona celestial. Hombre, por favor. Imos a por ese café, por favor, veña. Óscar de Toro vai facer café de pota. Mira como se pon a xente, xa está toda tola. Bravo! Un día facendo estas chorradas escorzo un nocello e vou po carallo, pero bueno. Eu mellor rompo todo daqui e vai Ti rompe, que isto está todo sin pagar. Vale. Está todo sin pagar, devolvémosle, decimos que estaba defectuoso e listo. Supoño que para facer un primeiro, o xa me nos contaches un pouco que llevar a botar, que máis que un café parece un cubata, tamén cho digo, Bueno. De cardamomo, non sei que, pim, Bueno, pam. si nos pone bien tamén, pues mira, a tamén vamos cousa a ver. bebidas espirituosas. Supoño que o principal é un bo café. Efectivamente. Un bo café. Hoxe vamos a traballar co mismo café co que che regalei. O do dromedario. Efectivamente. Non camello. Non camello, No, dromedario. Además que é o torrefactor, o sea, tostadeiro de café máis antigo de España e o que máis premios ten. Sí, señor. Eu por eso sempre vou comprar onde a ti. Bien. Café de bo. Café Unha de cousa, bo. antes de que te poñas aí ca túa Sí. maxia a facer a túa pócema, que pasa co torrefacto, macho? Eso sí que, mira, eu non falo de marcas de café, pero sí de clases. O E o que non torrefacto. podemos utilizar é o torrefacto. Pero é certo, é unha Sí. cousa que lín outro día, é certo que está prohibido en toda Europa, menos en España e en Grecia. Efectivamente. En serio? Hai pouco en Portugal, e agora tamén en Portugal está prohibido. Pero A ONS, os únicos que os podemos tomar son... efectivamente, Pero que é pasa unha en Europa? creencia, Que pasa é en unha Europa? costumbre, digamos. A ONS está, xa o catalogou como un produto cancerígeno. Home, claro, pero é por eso digo, o sea, que pasa? Que a Europa non lle importa que morramos nós ou que? Claro, pois aí está. Que pasa con os españois e os griegos? Sobran. Somos moitos. As dúas Europas, macho. Hai moita xente no paro. Hai moitas. Damos máis. moito gasto. Damos moito gasto. Bueno, pero torrefacto, caca, nunca. Eso sí, hai que escapar Un do torrado torrefacto. natural. Torrado natural. E dentro do natural, se podemos utilizar pois un café, pois mira, este café que estamos a utilizar ahora ten
sobre 100, 87 puntos Sky, que é a Asociación O de que, o? Especialidad, Eso que de son café de como especialidad. os megapíxeles. Amigo, pero sona moi ben. Non sei o que significa moi ben, pero sona moi ben. Bueno, logo probámoslo, Veña, vale, perfecto, Óscar? moi amable. Pues nada, dadlle outro aplauso aquí a Óscar de Toro, por favor.